Os primeiros nomes que encherán o cartel das festas de Ourense 2018 deronse a coñecer esta mañá en rolda de prensa aos medios. O pregón correrá a cargo da polifacética artista ourensá Cristina Pato e será o sábado día 23 de xuño ás 10 da noite na Praza Maior. A lectura abrirá 8 días de celebración nos que se pasearán grupos de música pensados para satisfacer os gustos de todas as idades e sensibilidades. Teñen un obxectivo claro as festas. As festas, o obxectivo é que os ourensáns que veñan, que se queiran achegar ás festas e todos aqueles que non sean ourensáns que disfruten, que o pasen ben e para elo vamos seguir contando co control de aforo. Control de aforo por seguridade de todos aqueles que queiran disfrutar na festa, xa que a festa, como ben acabo de decir, é para pasalo ben. Estamos convencidos de que este ano esta programación das festas convertirá Ourense en un reclamo turístico. Esta actividade cultural, as festas de Ourense, serán un reclamo turístico para os ciudadáns. As actuacións da Praza Maior serán ás 10:30 da noite, gratuítas e co aforo reducido por motivos de seguridade. Polo de agora están confirmados os seguintes: o sábado 23 de xuño o ferrolano Andrés Suárez, o domingo 24 de xuño Antonio José, o martes 26 de xuño a banda española Los Secretos, liderada polos irmáns Urquija, e o xoves 28 de xuño Xestreu e Treixadura. Pola súa parte, o sábado 30 de xuño será o turno de Guadi Galego e Ramón Mirabet. Ademais destas, tamén se avanzaron outros nomes, como os de Rosendo Mercado e de Vicio, que actuarán no Xardín do Posío. As entradas para asistir a estes concertos terán un custe de 5 euros se se adquiren de maneira anticipada e de 7 euros se se recollen en billeteira. Por outra banda, nómina de orquestas que se situarán na Rúa do Progreso conforman ao Combo Dominicano que actuará o xoves 28 de xuño, a Panorama o venres 29, a Olympus o sábado 30 de xuño a 1 da madrugada e a París de Noia o domingo 1 de xullo ás 9 horas.